Ola, bos días. Me piden que nesta intervención faga un balance de o que queremos facer ou nos gustaría facer na zona do Campo das Cercas. Nos, no noso programa electoral, planteábamos aí ter unha zona deportiva e de lecer, sobre todo pensando, bueno, non todo o mundo, pero pensando sobre todo na xuventude, que tenían un sitio onde poder estar, onde poder practicar deporte, pero bueno, ao mesmo tempo que sirva para todos. Con esa premisa traballamos no concepto global desa zona. Parte delas está feita, non hai moito que facer, por exemplo, a zona do campo de fútbol ou a zona onde está o centro neural, pero nos queda todo o resto da zona que hai que tratar e ter unha idea clara do que queremos facer. O que se faga aí ten un condicionante claro que son os alagamentos, a saída do río do seu cauce na época de inverno que pasa pois casi todos os anos en determinados días. Con ese condicionante que o que temos que traballar. Por unha banda, Augas de Galicia está facendo un proxecto que xa non lo veo a ensinar para que as inundacións, minimizar o impacto desas inundacións. Ese proxecto fundamentalmente se basa en ter unha zona donde o río, cando se saia do seu cauce, pois a auga se quede nesa zona. É dicir, que necesitamos, nesa zona de aí, ter sección para a auga do río, para a auga que se sae. É dicir, aí ahora mesmo hai unha pista para patinarse dos rapaces, hai unha pista de baloncesto, que son zonas que xa están baixas, onde está o propio centro de desenvolvemento local, que son zonas baixas. Hai outra zona que está ali onde está o centro neural, que está elevada, que hai unha pista de bolos, e a zona do campo de fútbol está elevada, a zona do centro neural está elevada, do campo de fútbol hacia o río tamén está elevado, e logo hacia lá, despois da estación de autobuses, que tamén está elevada, tamén hai outra zona que está elevada, pero que non hai nada construído. A idea de Augas de Galicia é todas esas zonas onde non hai construción ninguna e que están ocupadas polas pistas e que estén baixas para que se o río se sae do seu cauce ocupe esas zonas e non nos ocupe as zonas dos edificios. Tamén nese proxecto está previsto que a ponte que Augas abaixo onde está o matadeiro, a ponte da circunvalación, facela máis grande porque ten unha sección moi pequena, se supón que tapona e fai un efecto que se chama efecto presa, e o que temos augas arriba é máis altura do nivel das augas, en caso do salgamento, facelo máis grande e facilitarlle cun canal a saída da auga do río Zamáns na súa incorporación ao río Miñor. Esa é unha das premisas. Nós queremos facer esa zona deportiva. E por outro lado, aí hai xa unhas construccións que queremos determinar se nos interesan ou non nos interesan. En principio, o famoso o Colexio Vello, a parte onde ahora está a administración do Centro de Desenvolvemento Local, pois son edificios que están aí, nestes tempos que corren, ese pensamento que pudera haber en outros tempos de tirar e volver a facer, nestes tempos que corren, creo que é máis interesante conservar. Entón, a nós nos parece que esos dous edificios, a zona administrativa do Centro de Desenvolvemento Local e o Centro de Desenvolvemento Local, o antigo colexio, son dos edificios a conservar e a manter. Haberá que facer unhas obras de acondicionamento, porque ademais teñen unha intensa actividade cultural, un montón de asociacións, moitísimas asociacións aí fan as súas actividades, pero claro, temos a parte, a planta baixa, ten dúas plantas, a planta baixa, que está, casi se podemos decir, inutilizada, precisamente por o problema das inundacións. Por un lado, temos que ter sección para que a auga poda discurrir, non se pode ir contra a auga, hai que ir a favor delas. Hai moitas construccións, se fixeron construccións nas zonas inundables. Temos que ter esa sección. E por outra banda, temos eses dous edificios que nos interesan conservar. Claro, conservar, pero que non se inunden. Cal é o xeito de xuntar ambas condicionantes, ter sección e conservar os edificios? Pois facerlle unha barreira para que a auga, diante deses edificios, para que a auga non entre neles. Que barreira se pensou? Falado aquí cos técnicos do Concello, xa tiñan estudiado este asunto e a idea que teñen é facer unha grada. Unha grada. Ben, hai que falar de outro condicionante máis. Nestes tempos que corren temos problemas de financiamento.
Entonces, xuntando esos dous condicionantes, o que nos gustaría conservar, que creo que é interesantísimo conservar estes dous edificios, ter a sección, conservar estes edificios, e o financiamento, é dicir, temos que ir a traballar por fases, non podemos facelo todo de golpe, porque non hai financiamento, non hai cuartos, pero sí que hai cuartos pouco a pouco. E se temos unha idea global, que é esta que estou plantexando hoxe, agora poderemos facer unha parte, e despois se poderán facer outras, e pouco a pouco se poderá ter esa zona perfectamente delimitada e co uso que queremos ter dela. Ese uso deportivo, ese aproveitamento dos edificios para as asociacións culturais, para o desenvolvemento, o desenrolo cultural. Entón, a primeira medida que nos pareceu moi interesante é facer precisamente esa barreira que impida a entrada da auga na zona deses dos edificios que queremos conservar. Esa barreira vai ser unha grada de feito que exista, digamos, un asiento hacia a zona das pistas deportivas. Claro, para facer unha grada, o primeiro que temos que facer é un muro, que é o famoso muro do cual xa temos financiamento por parte da Diputación para facer aí. Por que queremos facer este muro, esta grada, o primeiro? Poderemos facer ora o muro e despois xa faremos a grada. Por que queremos facer o primeiro? Porque nos desatasca, vamos a dicirlo así, todo demais. É dicir, se tiveramos financiamento para arranxar os edificios, xa os podemos facer unha vez que teñamos feito o muro. Se queremos facer máis pistas deportivas e baixar as terras para ter máis sección para o río, xa o podemos facer. Podemos facelo todo, digamos que é o punto, o primeiro paso, nos entender, que nos permite logo o desenrolo total desa zona. Este muro. E por eso foi que se plantexou, e por eso fizemos o financiamento a través do plan de inversións da Diputación. Nos pareceu o máis interesante, nos pareceu, bueno, pois, fundamentalmente, cando se producen estes asolagamentos, donde inciden fundamentalmente, precisamente, no Colexio Vello, no Centro de Desenrolo Local, pois nos pareceu máis adecuado, precisamente, intentar que aí non entre. Mesmo outro día tivemos outra vez o río se nos saliu do cauce e, por exemplo, non chegou á Plaza de Abastos, que é tamén outro sitio, que tamén ese proxecto de Augas de Galicia intenta evitar os asolagamentos, pero, bueno, aí é máis, eu teño que decir que é máis difícil, pero tamén o plantexamento de Augas de Galicia é o muro que hai ali a carón do río Zamanse, elevalo un pouco para evitar que entre a auga. Bueno, pois isto é algo similar. Ese muro onde vai? Evidentemente, se queremos ter sección, non pode ir ao lado do río, terá que ir ao lado do colexio. E aí vai. E a que altura? Pois máis ou menos os asolagamentos destes últimos anos chegan como 40-50 centímetros por debaixo do antepeito das fiestras que ten o colexio. Pois a idea é levalo justamente a esa altura, a altura das fiestras, do antepeito das fiestras. Ese é o sitio. E onde? A carón ao lado precisamente do colexio. A idea é que ese muro, ao final, sexa unha grada, sexa unha especie de paseo, unha zona onde te podas delecer, te podas sentar mirando esas pistas deportivas que van a quedar aí abaixo. E o día que o río se saia, pois, bueno, as pistas se inundarán, haberá que ir despois a limpialas, pero eso é algo co que temos que convivir en Gondomar. Non podemos ir contra eso. Podería haber outras solucións, pero serían tan agresivas medioambientalmente e nos afeitarían de tal xeito ao territorio que, bueno, directamente non as vemos viables. Isto nos parece a medida máis razoable. Efectivamente, ao principio ese muro vai ter un certo impacto visual dende abaixo, ten unha altura pois, aproximadamente de 1 metro e pico, pois sí que vai ter un impacto, pero, bueno, unha vez que se faga a grada, ese impacto vai ir desaparecendo pouco a pouco. Temos máis estudo global desta zona, que, efectivamente, o muro, esa grada, unha conexión ali onde está a ponte sobre o río Miñor, unha conexión adecuada a esta zona baixa. A idea na zona interior do colexio é logo reformar toda, a parte de reformar eses edificios e adecualos e ter entonces locais, moita xente nos pide locais, pois os maiores, os partidos políticos, outras asociacións, os de danza que se traballan arriba e abaixo, pero abaixo non poden por este tema, vestuarios para a xente que fai atletismo, etcétera, etcétera. É dicir, a partir de aí o edificio temos un campo enorme para poder traballar en el. Bueno, a seguinte fase sería tamén acondicionar toda esa urbanización que hai aí, porque está moi baixa, se pode subir, esa urbanización poderíamos subila, porque se dan vostedes conta, para entrar no Colexio Vello hai que subir unhas escaleiriñas, e incluso na zona administrativa tamén hai que subir unhas escaleiriñas, poderíamos xogar aí ca urbanización e para eliminar ese impacto visual que pode ter o muro desde a parte de dentro, non dende fora, que eliminamos facendo a grada. Eso ten unha contraposición que, cando chova moito, aí se nos vai acumular a agua, hai que sacala.
Hai sistemas para que a agua, se non sube moito, saia de maneira natural despois, hai válvulas que evitan que entre agua do río, pero que sí que salga despois, e, se subira moito nivel, haberá que ter aí unha bomba para poder sacala de maneira mecánica. Bueno, pois a idea sería aí acondicionar esa urbanización por dentro. Eso serían outras fases a facer dentro, pois, cando se poida, cando tenemos financiamento. E, por outra parte, na zona de pistas, tamén queremos facer unha zona de pistas de tenis, que ahora mismo os tenis se vai a un colexio, e sería moi interesante poder facelo ali, na zona alta, e que vais alá tamén, hai unha zona alta ali ao lado do centro neural, vais a esa zona a facer aí unhas pistiñas de tenis, que tamén é un proxecto que lle pedimos á Diputación, e en principio non lo teñen concedido. E na parte de atrás teño que seguir, e na parte de atrás, onde está a circunvalación, a idea que temos é facer aí un parking. Estaba falando do parking, tamén o levamos no noso programa electoral, nos parece un sitio estupendo para ter un parking que está ao lado da zona urbana, sería na circunvalación que está aí ao lado do Colexio Vello, pois aí todo un parking en batería. Tamén temos o proxecto, xa o fixemos, bueno, agora estamos pos temas de financiamento, o que falábamos antes das fases, ter pouco a pouco, ir tendo cuartos, pero dende logo o proxecto está aquí. Se o podemos facernos en esta legislatura o faríamos, e se non, pois que veñan despois, sesan os que sesan, ou nos mesmos, pois intentar facelos. Me parece un sitio estupendo, en batería, un parking aí, xa temos, pero bueno, ten uns cuartos estupendos, por suposto, en superficie, entendemos que en Gondomar, de momento, dándolle aparcamento ao redor, en os que xa temos, é suficiente, porque os parkings subterráneos, bueno, normalmente son infrautilizados, salvo que os núcleos urbanos sexan moi potentes. Gondomar, de momento, non temos un núcleo urbano tan potente. E sería un sitio estupendo, e simplemente camiñando 3 minutos estamos no centro da vila. Con respecto a... porque, bueno, o que pasaba aí con respecto á casa, a famosa casa de migrante, o que temos aí, que se fixo nestes últimos anos, pois, bueno, como falaba antes dos dous condicionantes que temos aí, por un lado, conservación destes edificios, e por outro lado, a sección para a auga que se sae do río, esa casa está casi a carón do río, o normal sería de molela, porque non, para ter precisamente esa sección. E por outra banda, bastante fe, hai que decirlo todo. Unha casa, entendemos que non é necesaria. Entón, bueno, pois juntando estas dúas cousas, pois a idea tamén é esa, de molela. O feito de que unha persoa este aí para o Concello é un problema, que se hai unha persoa vivindo nesa casa, somos coñecedores do tema, lle ofrecimos en varias ocasións a esa persoa, hai sistemas a través de servicios sociais para incorporar estas persoas en residencias ou en sitios onde podan estar atendidos, pero, bueno, estamos buscando unha solución en este aspecto. A persoa xa o ten ofrecido, e, bueno, non queremos deixar a ninguén, por suposto, tirado na rúa, nin nada deso. Pero, bueno, é unha persoa que está invadindo unha propiedade municipal. A idea é esa, buscarlle un acomodo a través dos servicios sociais que se pode facer. E iso creo que é todo. Esta é a idea global, pouco a pouco iremos facendo. O primeiro paso, insisto, é o tema de o muro grada. Primeiro será muro, logo será grada, que nos abre todas as portas para lanzar os edificios, para arreglar a urbanización, para poder facer pistas nese sitio, buscando estes dúas solucións, unha ter sección e outra conservar estes edificios. Nos queda un terceiro edificio, que é onde está ahora a nave almacén municipal, que era onde no pasado iba a famosa piscina municipal. Bueno, hoxe en día falar de piscina municipal, bueno, poderíamos falar, se houbera cartos, non habendo, pois é mellor non falar dela, pero nesa zona a nosa idea é que no seu día, cando se poida, quen poida, se faga esa piscina ou un gimnasio, ou que algo, evidentemente deportivo, igual que se está facendo nos outros sitios, e esa zona sí que habría que levala para poder facer ese edificio, non volver a caer no error de facer edificios baixos. E está falado con Aguas de Galicia que era unha zona que non se podría ocupar a auga no caso de que o río se saia. Non lle miraron problema, sempre que busquemos outras zonas para que baixemos outras zonas. Pues nos parece que ese sitio. A nosa idea é salir de aí cas máquinas do municipio, con materiais, sacalos de aí, intentar leválos a outro sitio. Xa temos un sitio buscado, pero, bueno, necesitamos facer un convenio con outra institución,
e arranxar esa zona. Estamos tamén traballando en elo, que o almacén da Diputación, que está ali a carón do cuartel da Guardia Civil. Hai que arranxar ese sitio, porque temos ali un montón de coches que estamos retirando xa, hai que retirar todos esos coches, arranxar aquelo, arranxar a valla, e logo ter un acordo ca Diputación para que nós podamos ter ali as máquinas e materiais, e entonces esta zona quedaría liberada, podría subirse e facer ese edificio, esa piscina, pero bueno, eso o tempo dirá. Nada máis, moitas gracias.